Ola, ola, xogues! Hoxe temos moitísimas cousas que preguntarvos na rúa. E hoxe temos un programa moi especial, porque ten como temática o yoga. Así que na miña sección veremos moitas curiosidades. Na sección de Saúda a Saúde faremos yoga con vos. E o reto de hoxe tamén ten que ver con este deporte. Na música de hoxe remataremos con Javier Waterproof. ¡Pontexogos! TV. Hola a todas e todos e benvidos a Pontexogos TV. Primeiro que todo imos presentarnos. Somos Michi. Pablo E Rabi, o loro máis bailón de todo Pontevedra. Pero Rabi, ti bailas? Home, mira para aquí, mira. Bueno. ¿Qué pasó? Pero, non vos gustou? Será mellor que lle demostremos o que sabemos facer ou non? Veña. A ver. Atento, Rabi. Ai, mirade. Será mellor que sigades co programa, porque co baile non vos beso moito futuro. Vale. Bueno. Pois entón, dentro preguntas na rúa. Xa atopamos a primeira pegada. Imos a ir á rúa a preguntarlle como son os xogres na cociña. Gustavos cociñar? A mí sí. Sí, cocinar sí. Pouco, non moito, pero... Sí, tengo un niño, hay que cocinar. A min sí. Sí, claro. Bueno, por obligación. Sí. Eres bo cociñeiro? Que lo diga ela. No, regular. Sí, claro. Sí, mucho. Que vas cear esta noite boa? Non o sei. Esta noite vai ser distinta, pero marisco, xamón, e cualquier plato de pescado ou cualquier cousa. Supoño que algo Sin diferente. complicacións, pero algo este distinto. ano poucas cousas, estamos os dous solos. Pues esa noche va a ser picoteo. Langostinos, camarones, pollo en pepitoria que hace mi abuela, espectacular. De boa tomaremos bacalao, supoño. Bacalao. Pois sopa de marisco e marisco solo. Bueno, en Nochebuena no cocino yo, suelen cocinar los mayores. En Nochebuena siempre que hay pescado y es bacalao. Pois algo de marisco e bacallao. Cigala e centola, sempre. Obligatorio. Sí, despois cabrito asado. Pois na miña casa noite boa hai que facer como se facía antigamente. Hai que tomar bacalao primeiro con verdura. E despois xa o que haxa cordero ou que... E algún marisco si se pode comprar. Solemos cenar cordero. Que sois comer durante as baladadas? As uvas. 12 gominolas. As uvas? Eres de uvas? Son de uvas. As uvas? Las uvas. Eres más de uvas, lacasitos? De uvas. Eres de uvas, team Sí. uvas. Sí, claro. Uvas. Peladas. Sí. Sempre as pelamos para quitarlle as pepitas. Tomamos uvas e lacasitos porque hai nenos o que non sabemos este ano con que vamos a brindar e como vamos a tomar as uvas. Uvas. ¿Con pepita o sin pepita? Con pepita. Con pepita, sí. Sin a pipa de dentro, pero uvas. Sin pepita. Sí. Eso muy claro. Se lo quitamos todo antes de comer. Y más para los niños. Cal é o teu doce de Nadal favorito? E o turrón do Sechar. A cuña de nata. Eu non son de dulces. Eu son de fruta, máis ben, entonces as uvas... A leite frita, pero vamos, pouco. O turrón duro. O mantecado. El rojón de Reyes. Ostras, marrón glacé. E os polvoróns, gustame moito. Chocolate. O tronco de Nadal. O 12, o turrón. Los polvorones. En general. Cualquiera. Sin polvorones no hai Navidad. La frase de mi familia. Eu prefiro centola, pero bueno, se non, en tal caso, pois un poquinho de turrón. O turrón de chocolate, que lai, sobre todo. El mazapán. El turrón. Gústache cociñar? Moi boas respostas, e que os nosos xoguers son geniais. Bueno, Michi, e agora que toca? Pois a miña sección. Ola, xogues. Hoxe vos falar do yoga. Sabedes o que é? Pois moi sinxelo. Trátase dunha técnica de concentración que grazas ás posturas que se fan axuda a que vos relaxedes. Por iso, moitas persoas din que se trata dunha forma de vida diferente. Pero, a que non sabedes cando comezou isto do yoga? Pois existen pedras nas que se amosan persoas
facendo posturas destas. Así que imaginade cantos anos pode ter. Xa vos adianto que exactamente provén da India e que o que querían é que as persoas foran felices ao practicalo. Pero o que igual non sabedes é que é unha cultura tan antiga que a pesar de que hoxe en día coñecemos moitas ensinanzas porque están escritas, hai moitas cousas que aínda están en segredo e que soamente se poden aprender a través dun mestre de yoga. Se tedes intriga, probádeo, seguro que vos gusta. Eu o fago sempre que podo e por iso estou así de ben a pesar dos anos que teño. Ata o próximo día. E agora, unha sección para cuidar o corpo. Uf, porque agora con tanto turrón faime falta. Pois sí, sen máis demora, dentro o vídeo. Ola, eu son Aida e isto é Saúda a Saúde. Hoxe vou vos contar unha historia moi especial. Vou vos contar a historia de como coñecín o meu amigo Puchi. Queredes escoitala? Vinde comigo. Para empezar, ímonos sentar enriba dos nosos xeonllos. Imos inspirar. Exhalamos. Outra vez, inspiramos. Exhalamos. E imos baixar pouco a pouco os nosos ombros e a nosa cabeciña. Un día eu estaba dormindo na miña cama. Inspiramos, exhalamos. Estaba moi tranquila, cos meus ombros relaxados, a miña espalda relaxada. Inspiramos. Exhalamos. Despertei. Ese día decidín ir a pasear a montaña. Para ir pasear a montaña, apoiamos as nosas mans no chan, levantámonos e imos camiñando pouco a pouco a montaña. Conforme iba camiñando, atopeime moitas árbores, moitos pinos, moitas ardillas e decidín ir saudar o sol. Erguíme, estendín as miñas mans, inhala, exhala. Saudei o sol e seguín camiñando. Seguía camiñando polo bosque, pouco a pouco, apoiei os meus xeonllos, o meu corpo, e que atopei unha serpe. As serpes non son moi comuns no bosque, pero esta foi moi amable. Saudoume. Eu seguín camiñando polo bosque. Camiñei, camiñei, camiñei. E cal foi a miña sorpresa? Vi unha mancha enorme que resultou ser un oso. Eu saudeille. Ola, eu son Aida. El contestoume, eu son Puchi. E decidiu que fóramos xuntos investigar o bosque. Volvín baixar, apoiar as miñas mans. Camiñei. Camiñei. Había moitos pinos. Eran os árbores que máis había no bosque. Para facer a figura do pino, imos levantar as nosas mans, facer a copa da árbore e a nosa perna. Que fan os pinos? Intentan equilibrarse porque as súas copas pesan moito. Puchi quería subir. Cambiamos de perna, subimos as nosas mans, pero non era capaz, porque pesaba moito. Entón eu decidín axudarlle. Para iso, estireime, pero non era capaz. Collínlle a súa man, estirei máis,
seguín tirando e por fin conseguimos estar os dous na cima da árbore vendo toda a paisaxe. Entón, decidimos baixar e seguir camiñando polo bosque. Seguimos camiñando despacio ata que, cal foi a nosa sorpresa? Atopámonos con 5 ras. Imos facer 5 brincos como as 5 ras que nos atopamos no bosque. Imos alá. 1, 2, 3, 4 e 5. Ímonos quedar nesta posición. Seguimos falando coas ras e, para a nosa sorpresa, apareceu un paxaro. Os paxaros teñen 2 patiñas e un pico redondo que baixan para beber. Imos facer a posición do paxaro. Ides apoiar as vosas mans no chan, os codos a par dos vosos xeonllos e imos baixar despaciño. Como se beberamos? Tende cuidado, se caedes podedevos mollar. O paxaro comezou a voar e nós seguímonos. Camiñamos máis rápido detrás do paxaro, ata que nos cansamos e decidimos sentarnos. Sentámonos sin darnos conta enriba dunhas flores que estaban rodeadas de abellas. E as abellas movían as súas ás rápido alrededor das flores, porque para elas é moi importante que este traballo se faga da mellor maneira posible. Elas succionan o mel das flores e lévano ao seu panal. Así fabrican mel as abellas. Seguimos voando coas nosas ás e de súpeto, ao lonxe, vimos unha águia enorme. A águia facémola cruzando un pé, os codos e baixamos. Esa águia voaba moi alto, moi lonxe. Cambiamos de perna, codos, seguía voando, moi alto, moi lonxe. E cando a vimos voar, démonos de conta de que había unha cesta chea de comida. Entón baixamos, fun correndo a pola cesta, antes de que Puchi chegara e me roubara. E de súpeto, dime conta de que Puchi era máis rápido que a min. Puchi máis eu éramos diferentes e dímonos conta de que non podíamos competir, de que era mellor que nos fixéramos bons amigos e nos axudáramos. Así que collemos a nosa cesta, que estaba chea de comida e de mel das abellas, decidimos comela e, co estómago ben cheiño, fúmonos dormir. E esta foi a historia do meu amigo Puchi. Espero que vos gustara moito. Saúdos! Estou agotado. Non podo máis. Vaya dous, non o podo creer. Que vos parece se xa que o día de hoxe vai de deporte, facemos un reto acorde con el? Vale, vale, sí, cal. Pois, Yoga Challenge, adiante! Reto Yoga Challenge. Neste reto, o que deberedes facer será imitar diferentes posturas de yoga.
Eu sí que xa non podo máis, Non me vou mover do sofá en todo o día, Pablo, que non podo nin despedirme. Pois xa sabedes, Sogers, isto e moito máis vades poder atopar en Ponte Xogos TV. Lembra de seguirnos nas nosas redes sociais, onde atoparedes contido extra e novidades de Ponte Xogos. Non vos esquezades que mañán estamos aquí en Ponte Xogos TV. Arrastrando croios no fondo do meu cráneo, renxer dos osos, croar calcario. Non quero olvidala, unha imaxe no recordo, nin repetila sen parar. Non quero olvidala, unha imaxe no recordo, nin repetila sen parar. Arrastrando croios no fondo do meu cráneo, renxer dos osos, croar calcario. Dor profunda e seca, rabuña no occipicio, son de alarma prema. Dor profunda e seca, rabuña no occipicio, son de alarma prema. Arrastrando croios no fondo do meu cráneo, renxer dos osos, croar calcario. Arrastrando croios no fondo do meu cráneo, renxer dos osos, croar calcario.